30 de abril do ano 1994, Elena López e Esteban Carballedo acudiron como todos os días ao supermercado mayorista no que traballaban, ubicado no polígono industrial do Ceao en Lugo. Pero o que ningún dos dous sospeitaba era que aquela xornada laboral non remataría nunca. Os seus corpos foron atopados en vida con disparos de bala despois de que o establecemento pechase as portas ao público. A tráxica escena foi descuberta pola propia irmá de Elena, por Isabel López. Como adoitaba facer todas as fins de semana, aquel 30 de abril acudira a buscala co seu coche ao traballo. Isabel aparcou diante do Cash Record e tocou a bucina. Pero nesta ocasión, Elena non saiu a saludalos como facía sempre. Foi aí cando se decatou de que algo non ía ben. Ante a tardanza, decidiu entrar na nave para falar con ela. Extrañáronlle varias cousas. Que a porta do local estivese aberta e non pechada con chave como sempre. Isabel di que viu unha sombra de lonxe. Quizáis, cando ela chegou, aínda estaba ali o asasino da súa irmá. Asustada pola situación, Isabel decidiu marchar do lugar e levar os seus sobrinhos á casa. Volveu ao Cash Record pouco despois. Desta volta, co seu marido e co seu pai, os que recolleran a casa. Foi aí cando, nada máis entrar no local, atopáronse coa dramática escena. Elena, de 32 anos, estaba no chan, o carón da caixa registradora. Tiña un disparo na cabeza, xusto debaixo do ollo dereito. Aquí está Esteban! Moi próximo a ela, tamén morto, estaba Esteban, de 26 anos. Unha bala atravesara o rostro. Policía, si por Dios, veña de aquí ao Ceao. Hai dúas persoas mortas. Cando chegaron os axentes, decatáronse de que faltaban os cartos da recaudación. En total, 30.000 euros, uns 5 millóns das antigas pesetas. Un feito que sitúa o roubo como principal móvil do crime. Pero se o móvil foi económico, por que asasinaron os dous empregados? Que pasou exactamente xusto despois do peche? Pénsase que dous homes puideron entrar no establecemento xusto á hora do peche, alegando que tiñan que comprar algo con urxencia. Quizáis Elena e Esteban deixáronos pasar porque eran clientes habituais. En canto entraron, pénsase que todo sucedeu moi rápido. Tan rápido que as vítimas non poideron escapar. A Elena matárona cun único disparo, xusto diante da máquina registradora.
primeiro momento, as sospeitas centráronse en dous delincuentes habituais da Coruña. Dous homes que confesaran a un compañeiro que ían a dar un golpe en Lugo. Pero despois de pinchar os seus teléfonos arredor dun mes, desbotouse a súa relación co crime. En 1996, unha declaración no marco dunha operación antidroga provocou a aparición dun novo sospeitoso. Un traballador do local de hostalería declarou durante os rexistros que o seu xefe fora o asasino dos dous empregados do Cash Record do CEAO. Dende entón, este é o único imputado no caso. Nestas dúas décadas, os familiares das vítimas non deixaron de movilizarse e presionar para que este caso non se pechase. Porque, aínda 20 anos despois, todavía quedan moitas incógnitas que resolver. Que ocorreu exactamente o 30 de abril de 1994? Por que os atracadores acabaron coa vida de Elena e Esteban se o que querían eran os cartos? Foi algo premeditado ou porque os empregados se negaron a darlles o botín?